No Luxemburgo, ao lado do francés e do alemán padrón oficiais, un dialecto xermano occidental local goza do Estatuto de Lingua Nacional desde 1984. Para este dialecto, que recebe o nome de luxemburgués, xa se tiñan oficializado unhas normas ortográficas en 1975. Até entón, o alemán tiña sido considerado a norma padrón dos xermanófonos luxemburgueses. É un caso de binormativismo? É, e hoxe vou explicar por qué en galego de todo o mundo. Fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. O multilingüismo luxemburgués é chamativo nun territorio tan pequeno, tanto que é frecuente ser eloxiado por políticos de outros países. En primeiro lugar, temos o francés, a lingua a que posúe máis prestixio falada por 20% da populación, embora non sexa esta lingua propia dos locais, que en 40% falan unha variedade lingüística xermánica que poden levar a escrita de dúas formas, a través do alemán padrón de sempre ou do luxemburgués recentemente independizado do alemán. No ensino, para além destas, tamén temos o inglés e até a principal lingua da emigración, o portugués, falado por 14% da populación. Facendo un arriscado paralelismo coa futura Galiza binormativista, o francés, preponderante no comercio e no ámbito profesional, sería o noso español. O galego viría a ser o luxemburgués, tamén envolvido en frecuentes polémicas sobre se a súa ortografía debe inclinarse máis para o alemán ou para o francés. E a seguir teríamos o alemán, que é a lingua escrita dos principais xornais e do ensino após a etapa infantil. Unha eventual oficialización do portugués na Galiza probablemente non nos iría levar tan lonxe, mas daría a esta lingua un papel no ensino ao lado do galego. No caso do Gran Ducado, o luxemburgués é vehicular no ensino infantil, constituindo unha especie de ponte para ir introducindo o alemán como lingua de alfabetización e vehicular á medida que se avanza no ensino primario, cando o luxemburgués pasa a ser estudado só unha hora por semana. Estamos perante un caso de binormativismo? Estamos. No actual Luxemburgo compartillan oficialidade dúas variedades que tradicionalmente tiñan funcionado como dúas componentes, a oral coloquial e a escrita formal da mesma lingua. De facto, o mesmo dialecto falado en territorios contiguos da Franza, o fráncico moselano, continúa a ser considerado unha forma oral do alemán. E na Alemanha, o mesmo dialecto descoñece cualquier forma escrita autónoma de referencia. Ora, na actualidade, o mesmo caso tamén podería ser descrito como bilingüismo, xa que ao contrario do noruegués, considerado unha única lingua oral polos utilizadores de ambas as formas escritas, no Luxemburgo cada un dos padróns escritos pode ter como referencia un padrón oral igualmente diferente. Isto torna-o especialmente interesante para nós, porque permitiría chegar a acordos facilmente. A oficialidade do portugués levaría moitos galegos a escreveren, como de facto xa fan, segundo o modelo desta lingua, mas outros continuarían a verse reflectidos só no galego escrito, entendido como unha lingua independente. Por tanto, conforme esta política, galego e portugués serían cooficiais, en relación diglósica co castellano, e non tería de ser posta en causa a idea do galego como lingua independente. É iso que temos no Gran Ducado, con luxemburgués e alto alemán compartillando oficialidade, igualmente en relación diglósica con outra lingua, o francés. Ideal sería que este proceso se completase co cultivo de normas máis abertas do que as actuais. A norma galega debía abrirse á posibilidade de usar léxico dos países lusófonos e a portuguesa debía ser o suficientemente flexível para admitir diferentes graus de galeguización, acollendo os usos que a tradición reintegracionista foi consolidando desde os anos 80. Na grella televisiva do Gran Ducado, os programas máis vistos están en luxemburgués, que desde 1986 tamén domina a cena literaria. As redes sociais tamén teñen favorecido a expansón do luxemburgués, pois é unha forma escrita que tolera mellor do que o ríxido alemán padrón os galicismos e outros erros. Quer dicer, poden ficar tranquilas as persoas non reintegracionistas que pensan que o galego perdería forza se viñese a sofrer máis presión de outra lingua estatal ao aplicarmos unha política binormativista. Nada diso. O galego gañaría utilizadores con diferentes motivacións, a máis práctica e a máis identitaria, e gañaría input de unha variedade de lingua en que o léxico galego non pereceu.
Sen ese input vai ser moi difícil que na Galiza volten a ouvirse palabras como cabelo, testa, coxa ou tornocelo, por pôr só 4 exemplos do corpo humano. Non fago máis que atopar xente distinta ca mesma teima ca min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.